Dile a algún compañero que te acompañe a casa. Ni se te ocurra volver sola. ¿E que máis? 10 mulleres diante da cámara fanse eco de comentarios nocivos. Realmente lo que estamos hablando es una violencia simbólica ejercida contra la mujer, ¿no? Una violencia que está en las tradiciones, que está muy arraigada a nuestra cultura patriarcal. Este vídeo abriu a quedada pola igualdade de xénero diante do Pazo de San Marcos. Eu penso que teñe que darlle máis visibilidade á muller, que ten certos muros que teñen aí limitada e que non ten cabida en todos os postos de traballo, como o resto dos homens. Unha iniciativa para lembrar no Día Internacional da Muller que aínda hai moito camiño por diante. Necesitamos un sistema coeducativo que garanta a igualdade entre os sexos en todos os niveis, dende infantil ata a universidade, que incorpore os intereses, os coñecementos e a historia das mulleres no currículum. A erradicación da violencia machista. É preciso un pacto de xénero que supoña o recoñecemento equilibrado entre homes e mulleres en todos os ámbitos. A igualdade salarial. Temos que traballar 79 días máis o ano para cobrar o mesmo. É necesaria unha lei de igualdade salarial que rache con esta brecha do 24% que en Galicia aínda supón peores rendas polos salarios e condicións laborais inferiores ás da maior parte do Estado. Frases que rexeitan as diferenzas entre mulleres e homes. As mulleres xogan un papel moi importante nesta sociedade, máis no rural, se cabe que na ciudad, pero aparte de iso, eu creo que, aparte do que está pasando, que a violencia de xénero e con todos eses problemas que realmente son, non sei, algo inaudito nunha sociedade avanzada, pois temos que loitar entre todos. Verbas escritas polos lucenses que se sumaron á quedada. Pouco que celebrar e moito polo que loitar. Más da mitade das mulleres que traballan no mundo rural non cotizan pola agraria. Bueno, pareceme que ainda queda moito que traballar aí. Exigimos a igualdade da muller sorda, sabes, para que as barreras se eliminen. E outro vídeo, neste, centenares de mulleres puxeron cara á campaña Son Emprendedora. La idea era visibilizar a la mujer, homenajearla e todas as mujeres como emprendedoras en algo, darle su sitio e con su unha reflexión. A fin da discriminación laboral da muller foi reclamada tamén no manifesto lido esta mañá na Praza Mayor de Lugo, o que seguiu a entrega dos premios entre mulleres ás cooperantes Emiliana Beiras a título póstumo e Ana Vila, que seguiu o acto dende Nicaragua. Este ano o Concello celebrou a efeméride presidido pola primeira alcaldesa da súa historia. Conmemorar o día 8 de marzo tería que ser un acto reivindicativo, un acto de seguir avanzando na loita contra a desigualdade. Estase convertindo nun acto de intentar paliar e non retroceder máis nas políticas de igualdade e na igualdade real efectiva. Os actos remataron coa proxección dun documental sobre as irmáns Elisa e Jimena Fernández de la Vega, as primeiras universitarias de Galicia e Asturias. Trabajó en cosas moi, moi punteras, estudió pues, la herencia de algunos caracteres humanos. O vídeo foi realizado pola Fundación TIC Coachega do Instituto Lucus Augusti, onde estudaron.